sonhei contigo. Do outro lado da raia cruzamos esta nossa vala. Jango mirinho a pipi Currumava quando curruma civeleco Civeleco chama Tony de dela de fola tibe Jango mirinho a pipiana Currumava quando curruma civeleco Civeleco chama Tony de dela de fola tibe Tradicional ou cada traxe era diferente? Hai uns patrós que son comuns a todos os traxes. É diferente o traxe de garda ao traxe de cotío, pero intentamos guardar a... 30 anos de celebración, ponte nas ondas, fai maratón. É unha proposta tan bonita e colosal, construindo pontes Galiza, Portugal. Bueno, qué maravilla. Bueno, aplaudide, que se escoite. Aí, Pois sí, bueno, como pasaba creo que en moitos sitios, pero no 1800 e hasta cerca do 1900. Era como a patria común de todos os que escoitaban a radio. Que non gañamos. Bueno, como xa falou Iago, é o Parlamento Xove do que estamos a falar agora, outro debate no que tamén participou o noso instituto. Yo pásalo por Pereda del Caballo se cayó, dos dentes da súa boca solo uno le quedó. Outras tocan a pandeira, la la. Vou a dar a despedida nas salas do paxariño, non me esquezas miña rula. Collo un bico, lanzo. Estas dúas disciplinas artísticas e colaborar entre os dous centros? Ben coa biblioteca da Escola de Idiomas. Entón, organizouse, por exemplo, o Bonagal. Para ti o mundo é largo, miña nai eche la brega, e non che me quero un fidalgo, ai la la. Sara é da Epapu de Albeiros, desculpade, pois Lara e o ronquillo están formadas por unha mesma peza e ten esta forma de galleto, daí a súa...
O único que puxo foi non presentar. Pois volveu a casa sano e salvo e pudo contalo. Que ben, Ramón, e que importante é que queredes e despedímonos por aquela cámara da lá. Moi ben, e continuamos aquí con máis convidados. De que nos queres falar? Que reino foi Guinea-Bissau. E o territorio de Guinea-Bissau foi no reino de Gabú. Eu vou vos falar sobre as cantigas galaico-portuguesas, chamome Pedro. As cantigas galaico-portuguesas son unhas cantigas que exhibiu Alfonso X Sabio na Idade Media. Falastes moi ben, programa de radio tamén, programa de tele. Para promover o galaico-portugués, que era un idioma que se falaba daquel entonces, unha mezcla entre o portugués e o galego. Tendes ali a cámara se queredes saudar para toda a xente que nos está vendo no directo e que nos está vendo despois, seguramente, cando... La educación es la base del futuro. El programa se llama Ponte nas Ondas y es una experiencia que están haciendo niños y niñas de escuelas gallegas y portuguesas. Se ele vai para a guerra, deixa-o ir. Todos. Se ele vai para a guerra, deixa-o ir. De novo para as origens, não? Talvez um dia eles voltem, mas por enquanto eles estão a gostar bastante de estar cá. Temos cantigas de beleza sem igual. Alegremente, com paixão, vamos tocando. Ola, Pepe, que é o que estades realizando neste momento? Galicia, igual que Portugal, eminentemente, ata non hai moitos anos, era rural. Caen para Esterala, un orgullo dun veciño. Saime un can que era tan feo como a cabeza dun sapo. Arrastrónme pola lama, mesmo que se fora un trapo. Já esqueceram o cantar e o sorriso, já não são homens de boa vontade. Somos a turma 5º B. Eu sou a Carolina. Eu sou o Rafael. Bom conhecermos o nosso passado, as nossas culturas, e é bom saber que ainda há pessoas como vocês que ainda preservam estas culturas e saberes. O Entroido e outros eventos. Nestes vídeos bailan unha muiñeira.
aire que lleva el tren. Rosa. Rosa, un aplauso para Rosa, claro. Pero tamén temos outra muller que se chama... Esperanza. Esperanza, outro aplauso. Pois comezou a haber aulas de pandeireta por Galiza adiante. Cando eu era pequeniña ainda non había, ou polo menos só había nos grandes... Vamos entón conversar, vamos falar, vamos entrevistar e vamos achegarnos os uns e aos outros. Un disco duplo dedicado em parte também à lusofonia, com grupos de Cabo Verde. Nesta edición especial de Ponte nas Ondas. Para mim todas as cores são amores que eu sentei. E por isso se lá fores o meu céu é teu também. Eu sempre estou facendo música tradicional con interpretacións do instrumento, dos compañeiros e... Seca sempre na memória, flor do nosso pensamento. Esa non é chata. Ao revés, cando non haxa outra cousa, poderemos llamar aos seus ovos. Pero cuidado co conto, moita reserva. Sei que somos nenos. Pois aínda non está ubicado nas Torres do Año. Así quere a Diputación que este ali o Museo do Liño, porque onde está moi pequeniño non se... Cal foi o libro que máis te gustou escribir e o que máis te custou? Meus, o que máis me gustou nun principio foi, durante moito tempo, A min que me importa. Hasta onde quería anotar. Pero, vamos, moito traballo, eu vexo o futuro, vexo ben. Vexo ben porque vexo moita crianza, como digo os portugueses. Así que... Eu creo que a familia é a base fundamental da tradición oral. Esta impresionante máquina do tempo. Bos días, Jairo. Antes de empezar coas preguntas, queremos agradecerche que veñas aquí a presentar esta máquina neste 30 aniversario de Ponte nas Ondas.
está traballando con Bimbio, que está facendo un cestiño para jardar os ovos. Atopámonos hoxe aquí retransmitindo este programa de radio co gallo da conmemoración do 30 aniversario de Ponte nas Ondas. Podedes falarnos, por exemplo, do proceso de traballo do millo e de todas as ferramentas que se empregan? Pois mira, o millo se fai así. Se pon esterco na leira, despois se... Pois xurdían en calquer momento, unha vez que acababan de facer os labores. No colexo de socar, o timbre oír soar, todos queremos baixar para poder xogar. Cada vez que ven unha onda, temos que sair da rocha e poñernos nun lugar donde non nos bata. É así que estamos tan en forma e temos esa figura. Poñan as sentalles ben. En fin, sigamos. Para o noso traballo precisamos unha agulla especial e un fío do mesmo material que reducimos ao ganchar. Cantemos por a paz na forza do amor, e nas forcadas soamos mellor. Agora hai tempo que non canto porque, bueno, non tuve moita ocasión. Buenas tardes dou para todos antes de empezar a cantar. Se en algunha cousa falto, quero que me sepas perdonar. Forasteiros e vindes alás, haiche moito que mirar. Onde che estaba o cuartel, está o Museo do Mar.
da ribeira, as ondas brilham o luar. Na praia abraçam a areia, deixando lembranças de um outro lugar. As pontes são de madeira, pedra, cimento e bambu. Existem de tantas maneiras, rompendo fronteiras entre mim e tu. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar do Brasil a Cabo Verde, da Galiza a Portugal, de Moçambique a Angola, de Santo Tomé a Guiné. Palavras parecem uma dança, da língua na ponta do pé. Passei por Açores e Madeira,